Hoxe, Couto de Caza achégase ata terras de Cea. Aquí, Mesa Galega pola Caza e Monteiros Galaicos, vamos a compartir esta montería solidaria. Nada mellor que compartir xornada cinexética con amigos de distintos puntos de España. Acompañádenos. Un ano máis por Cea, un ano máis unha acción solidaria por parte do colectivo cinexético, Óscar. Sí, a verdade é que é a nosa obriga, estou como parte implicada, Monteiros Galaicos e a Mesa Galega pola Caza todos os anos intentando levar unha imaxe á sociedade máis acorde co que realmente somos, e neste caso, pois, o destino lamentablemente quixo que ocurrise o tema da dana en Valencia e hoxe vaille tocar pois por iles. Falando de tocarlle, que toca hoxe aquí en Cea, Óscar? Bueno, hoxe toca facer unha montería solidaria na que, bueno, se puxo en marcha uns sorteos benéficos para axudar aos damnificados da dana e vamos cazar no tecor de Pena Maior e vamos facer algo distinto e diferente ao que estamos acostumados, un pouco como un reto, bueno, pois para acabar de cumplir o cupo dos precintos anuales, e vamos facer unha montería ahora pola mañá e deixei a catro ou cinco compañeiros da trella pa tarde a ver se podemos facer outra solta e bueno, cumplir ese cupo. Como experimentado conocedor do monte, como se presenta a xornada cinexética, Óscar? Logo sabemos que casi nunca acertamos, pero bueno. Sí, home, estes tecores nos que cazamos nós son tecores orientados a maioría das manchas a naciente, salen moi beneficiados cando xía, cando hai heladas, porque os porcos buscan as solanas e tal. Bueno, a verdade é que está ocurrindo todo o contrario. Eu non recordo unha temporada con tan poucas xiadas como este ano. E aínda así, bueno, fixemos números e está ben. Que pasa? Onte choveu moitísimo, eu creo que a mancha estuvémola cuidando precisamente por a data de hoxe. Vamos ver como lle afectou a choiva esa mancha e a ver se ten monte suficiente para sujetar os porcos. En líneas xerais, que balance fas desta tempada que está a piques de finalizar? Claro, eu teño que falar porque coñezo, non é que fixésemos números estratosféricos en ningún día, pero nós particularmente divertímonos todos os días, o sea, non é que topásemos grandes cantidades, pero bueno, fomos, como se di vulgarmente, puntuando todos os días, que ao fin e ao cabo do que se trata de divertirse, e xa está, ben, ben. Falando de divertirse, parece que ahora temos unha obligación extra por parte da Administración, que é esa tan cacareada emerxencia cinexética. Que opinión che merece, Óscar? Bueno, eu por mí non hai emerxencia, entonces Montero Galaicos vai parar como para todas as temporadas. Mañá, cando remate a temporada oficial, ya que dicta a orden de vedas, nós pararemos. É dicir, temos que ser consecuentes non solamente co presente, senón co futuro. E eu non poño en duda que esa emerxencia non haxa noutros sitios, non o poño en duda, non o coñezo, polo tanto non o podo nin afirmar nin desmentir, pero no noso caso esa emerxencia non existe, polo tanto vamos ser consecuentes coa orden de vedas. Bueno, pois moitísimas gracias e vamos a disfrutar da xornada da Montería, Óscar. Vámoslo intentar ao menos. Gracias a vos. Están aí os dous? Carlos, estes estaban de... Sí, xa sei. Me bajaron. No, bueno. 27, 30. Albita. Piñeiro. Pinto Arón, 3 Domingo, 4 Alba, 5 Christopher, 6 Tino, 7 Patiño, 8 Piñeiro. Arreando Cajaroño. Natalia Conde, 2 Joana, 4 Andrea, 5 Jan, 7 Guillermo, 8 Faría, 9 Otero, Díaz Suso, 11 dos Santos, 12 Romero. Saliendo. Acórdate de levar ao José Antonio dos Casos. Armada, que acaba de sortear, 1 Quirico, 2 Viana, 3 Jorge, 4 Javier, 5 Ana, 7 Ruiz, 11 Torres, 12 Fraga e 13 César, con este señor, con Mariano, arreando. Non, máis lexos é ti, aí xa te ibas ti aquí. Un solta aquí, outro solta la dentro. Te ibas aquí xa, ti. Que nós te íbamos máis arriba. Non ten ciencia ningunha. Gasolina pa arriba e fuera. E a lanza, por si se botan a un, que non te papen. ¿Y tú ahora qué vas? ¿Lo sigues a ellos por ahí? No, voy a intentar meterlos en el rastro y luego que trabajen ellos. Un poco lluviosa, pero esperemos que haya suerte, ¿no? ¿De dónde viene? De Villagarcía, de Pontevedra. Venimos todos los fines de semana. Este es el coto que tenemos por el año, vaya, temporada. Estamos en el coto de Cea, coto de Piñor. Como vai a malla? Sí, botei bastantes hoxe. Pero ti non che tocou, non? Como vai a mañán? Podía ir mellor. Por qué? Non vimos nada. Non vistes nada? Nada. Pero hubo tiros, hubo como foi? Tiros hubo. Pero na vosa zona nada, non? Por lá, por arriba. Seis por vistos hacia o centro da mancha. Seis por vistos hacia o centro da mancha. Atentos todos. Os 6 da mañán son os meus. Os do outro día. Me cago en Dios. Que non te extraño. Corzas. Corzas de todos lados. Corzas. Suele pasar. Tres por lo menos las vi. Cando ves a elas non están. No. E hoxe que vemos ao jabalí están as corzas. De verdad que no. Suele pasar nas mellores familias. É lo que é. Bueno, pues seguimos de Montería Solidaria por Galicia. En primer lugar, bienvenido a Galicia, Alberto. Nada, un placer siempre estar en vuestra tierra y sobre todo aprovechar un día de caza, que es la excusa para estar con vosotros y veros cada año. Ya contestaste a la segunda pregunta, ¿qué hace un tío como tú en un sitio como este? <laughs> Pues la verdad es que, mira, ya en la caza es la excusa, como te he dicho al principio. Venir aquí, compartir una experiencia de caza con vosotros, cómo cazáis en una manera totalmente diferente en Extremadura, que tiene su dificultad, la manera con que cazáis con los perros, la importancia que le dais, y la verdad que siempre es un placer venir para acá cada año que podemos por acompañaros y vivir esta experiencia de caza. La caza en el norte, en este caso en el noroeste, es distinta a la que practicáis por Extremadura, ¿no, Alberto? Totalmente, no tiene nada que ver, es decir, solamente allí lo que es la montería en sí, el número de realas, el terreno, cómo se caza, totalmente diferente. Aquí estamos hablando que perros de rastro, no hay la cantidad de perros que movemos allí, las mismas hectáreas, diferente. Esto tiene un encanto especial, especial por su dificultad. Pero me imagino que disfrutando igual allí que aquí de la caza y sobre todo del ambiente cinegético. Es que realmente la caza es eso, la caza es una máquina de hacer amigos y no tienes que venir por la cantidad de especies que se puedan abatir, ni la calidad, simplemente es por el hecho de disfrutar de ella. Si ya el tema de cantidad y calidad hay que olvidarse, si vamos a venir y disfrutamos la experiencia y los que vivimos la caza la sentimos, bueno, simplemente con estar en el campo, el oler de la mañana, el atardecer y el disfrutar y escuchar a los perros, como he escuchado yo hoy en esos bosques cerrados, escuchas ese hueso, guau, se te ponen los pelos de punta eso es lo cazar y sentirla. Hablando de cazar y sentir, también se te dio por plasmar cosas de caza sobre papel, ¿verdad, Alberto? Bueno, pues la verdad es que ha sido un reto a nivel personal, que ha sido durante 7 años investigar desde 1830 a la Guerra Civil lo que fue la vida de mi bisabuelo, de don Antonio Covarsí, y voy a sacar en mi libro, Covarsí el legado, pues todo lo que nadie sabe de Covarsí, los nombres de todos los perros de su reala, la historia de cada perro, con quién cazaba, dónde se quedaba a dormir, cómo era su vida social, es decir, todo, es decir, va a ser un libro para descubrir al Covarsí de aquella época y vamos a escuchar de los periodistas de aquella época cómo cazaba Covarsí. Es decir, es los cronistas que van ahora a las monterías, pues contando en aquella época cómo cazaba Covarsí. Pues si te parece, nos citamos para Madrid, en Cinegética, y allí tendremos el placer de que nos presentes tu libro, ¿te parece? Pues nada, yo encantado de que estéis allí, de presentaros, que estéis presentes en esa presentación que voy a hacer del libro en Madrid, en Cinegética, y yo para mí un orgullo que gente como tú y como gente vuestra de aquí del norte estéis allí en esa presentación. Pues el orgullo y el placer es contar contigo aquí en Tierras Gallegas. Muchísimas gracias y un auténtico placer, Alberto. A ti, Manuel, muchas gracias, pues, siempre. Seguimos por tierras de Cea, nada mejor que encontrarse pues a toda una campeona, Ana María Verdasco. Buenas tardes, Ana. Hola, muy buenas tardes. Es un honor, un orgullo poder estar aquí con vosotros. Vamos a empezar por lo más difícil. ¿Tiro o caza, Ana? Pues eso es una pregunta muy difícil. No, la pregunta es fácil. La pregunta sí, la respuesta es la difícil. La verdad es que yo he vivido y empezado en mis comienzos con la caza y siempre tendré la caza ahí presente. El tiro es un extra, digamos, para, bueno, aparte de que me gusta y competimos a nivel nacional e internacional, pero mi afición y no cambiaría por nada lo que es el tema de la caza. ¿Cómo llega una mujer como tú a ser campeona de España de caza menor, Ana? Bueno, pues la verdad es que han sido muchos años de sacrificio, aprendiendo de unos y de otros, sobre todo de mi padre, que fue el que me inició en este mundo, y la verdad es que un orgullo poder llegar. Ya estuve compitiendo con hombres, no había categoría todavía de mujer, y el año que salió la categoría de mujer, pues la verdad es que fue una satisfacción, incluso poder quedar la tercera de España ese primer año y ya el segundo año quedar campeona de España. Pues muchísimas gracias, espero que disfrutes por tierras gallegas y nos volveremos a ver, Ana. Sí, la verdad es que sí, gracias a vosotros por estar aquí y nada, muy pronto, esperemos volver. Bueno, pois acompáñanos Manuel Fernández, alias o máis conocido por Xoano. Boas tardes, Manuel. Buenas tardes. Bueno, como se deu a mañán? Bueno, bastante ben, non houbo queixa, os cas anduveron atrás dos porcos, ois, non tuvemos problema ningún. Ahora fómolos collendo pouco a pouco, porque hasta nos estaban a 3 quilómetros e pico, pero bueno, fómolos apañando devagar. Que vaga. Hoxe en día o tema dos sistemas de localización axuda moitísimo ao traballo dos perreros, senón sería prácticamente inviable. Hombre, os perreros, despois a xente que nos axuda, os collares, que son o que máis nos axuda de todo. Non é o que... Pero os collares axúdanos moito porque sabemos onde están os cas e velaí, é o que hai. Con que cans cazas habitualmente? Con grifós. Grifós e así algún sabueso. Non é así unha mezcla destas Mestizos. Destas raras. Pero que desenvólvense perfectamente en estes montes tan pechados de aquí, sobre todo da provincia de Ourense, que é onde máis cazas, non? Sí, eu é na provincia de Ourense, aquí no Monte Iste e despois na Serra Martiñá é onde máis cazo, onde máis cazamos todos. Bueno, pois estamos a pique de finalizar a tempada, que valoración fas da mesma? Bueno, ben, unha valoración un 9 ou así, está a cousa ben. Está moi ben organizada a cousa. Temos un presidente que organiza bastante ben as posturas e todo o que sea o máis interesante do da caza A seguridade. A seguridade e oi, cousas que eso vale moito, que hai poucas cuadrillas que teñan a organización que temos nós. Pois un 9 na nota e, como se suele dicir en Galicia, e non levamos un golpe, entonces sobresaliente. Ese é o mellor é non levar un golpe. Despois, oi, de vez en cando aínda tropezas e caes ou E botas unhas risas. Pero bueno, é unha risada, non é o caso é pasalo ben e non lastimarse. E é o que queremos nós. A temporada, bueno, vaise, pero logo volve outra, non hai problema ningún. Bueno, pois vémonos na próxima. É correcto, na próxima hai que se ver é con máis gana aínda. Bueno, pois seguimos por Cea, Montería, acompañado de Ricardo. Boas tardes, Ricardo. Buenas tardes. Bueno, que tal se dou esta primeira parte da Montería? A mañán, que tal? Bueno, non estuvo mal, choveu un pouco, pero arraiou e despois non estuvo mal o día, non estuvo mal. Hoxe tocouche facer puesto ou facer de perrero? Nada, facer de perrero, eu o puesto non vai comigo. Con que cans cazas habitualmente, Ricardo? Grifón azul. Adáptanse perfectamente sobre todo á humedad en Galicia, non? Sí, uns cans que van genial. Cazas solo aquí en Cea ou cazas en máis tecores, Ricardo? No, en Cea solo. E que valoración fas desta tempada que está a piques de finalizar? Va, pois, pa min un 9. Non levastes un golpe, pezas andades aí arredor de batir o récord, non? Sí. Foi unha temporada boa. Bueno, pois acabas esta e hai que empezar a pensar na seguinte Toca criar cadelos e facer cans, non, Ricardo? Sí, claro. Acabar a temporada e empezar a entrenar xa pa ter un bo equipo pa o ano que vén. Pois moitísimas gracias e o ano que vén vémonos outra vez polos montes galegos. Moi bien, a ustedes. Boas tardes, Dani. Buenas tardes. Bueno, tocou Montería, perrear, como se dou a mañán, Dani? Bueno, eu creo que moi ben. En líneas xerais, ti xa non cambias tampouco moito, pero con que cans cazas habitualmente? Con mismas líneas. As mismas líneas de sempre. 70% niverneses e o 30% grifóns azules. Quero pensar que estás contento, por eso repites. Claro. Nin repito e nin cambio. E hoxe que tal se dou a mañá? Ben, ben. Hubo movimento de bichos, os puestos na súa línea tamén. Foi soltar e se engancharon os rastros e saliron porcos alí arriba, salieron por todos lados. Durante a tempada cazaches en máis sitios que aquí en Cea, quero pensar, non? No, este ano no. Este ano cazaches aquí todo o ano. Este ano prácticamente cacei aquí todo o ano. E a valoración dos teus compañeros, xa che anticipo, pa dicirche que foi moi positiva. Non sei como foi a túa desta tempada que está a piques de finalizar. Ben, positiva. Positiva tamén. Sí. Ves aquí, pásalo ben, disfrutas dos compañeiros, dos cans, da caza, da comida e de volta pa casa sin levar un golpe, que é o máis importante de todo. Eso é o máis importante. Marchar tempraniño pa casa, levar todo sano e salvo, sen moitos problemas, iso é o máis importante. Falando de levar todo pa casa, como vai esa delegación galega da Asociación Española de Realas, Dani? Bueno, estamos aí. Eso é importante sempre. Estamos aí. Pois moitísimas gracias, a seguir disfrutando do monte, da caza, dos cans e de todo o que elo conleva. Exactamente. Bueno, pois por aquí seguimos de Montería, moi ben acompañado, todo hai que dicilo. Acompáñanos Manuel Golpe Camaño. Boas tardes, Manuel. Buenas tardes, don Manuel. Que tal se dou a mañán hoxe? Bueno, movimos unos cuantos jabalís, a lo mejor no se mataron los que se esperaba, pero bueno, mover se movieron. Non solo se trata de matar. Exactamente. Yo personalmente lo pasé bien y pista. E os teus compañeiros de viaxe, que son os cans, que tal o pasaron? Pues en ello estamos, aún me falta uno que voy a coger ahora, pero bien, bien, sin problema. Con que cans te fas acompañar fin de semana tras fin de semana aquí por terras orensanas? Pues llevo con esta línea muchísimos años, es cruce de Beagle Harrier y todos de mi raza. Quero pensar que contento, por eso non cambias. Bueno, yo Messi no tengo, pero hay que tener un equipo y nada más. Y alegrías nos dan y punto. Eso é importante. Falando de alegrías, cantos anos leva xa Manuel, digamos, acollido aquí por terras orensanas? Unos cuantos. Con Monteros Galaicos y con Óscar Garriga unos cuantos. Muchos, no te sé decir, muchos. Xa perdeches a conta. Sí, bastantes. Pero bien, ¿eh? Da gusto cazar aquí. Como lle comentaba aos teus compañeros, a piques de finalizar a tempada, que valoración fas da mesma, Manuel? Para mí personalmente, muy buena. Se levantaron bichos todos los días, se han fallado bichos, si no nos saldríamos del mapa. Pasa que somos muy malos tirando. Pero bueno, el caso es pasarlo bien, hay muy buen equipo, muchas personas de muchos sitios y aún así no tenemos ningún tipo de problema, que como bien sabes la caza es algo egoísta, o somos algo egoístas. A caza non, os cazadores. Exacto. Bueno, mejor dicho, pero en este caso aquí no. El ambiente que tenemos aquí, sobre todo los realeros y los treixeros, no lo hay por ahí adelante. Nos llevamos todos bien. Aquí no importa de quién sea el perro, se coge, no sé si me explico. Resumindo, o máis importante da caza son os valores da propia caza. Sí. Amistad, compañerismo. Sí. Eso también es caza. Eso é o principal. Es caza. Eso es lo más importante. Es un hobby que tenemos todos, nos necesitamos todos, necesitamos los pastores nos necesitan a nosotros, y si no hay equipo, y si no hay buen ambiente, pues, pa andar a palos, no. Como xa os dous peinamos canas blancas, xa che Sí, podo facer esta pregunta. Dime. Como evolucionou a caza, Manuel, desde que ti empezaches? Uf, xa o sabes ti tamén. É unha pena, agora vou falar en galego un pouco. É unha pena que o coello acábase. Non vai. As perdices aínda van dando o seu xogo, pero ben sabes que a base de repoblar, de gastar os cartos. Lebres en algúns sitios, pois aínda hai. E gracias ao corzo aínda quedan lebres, porque senón non quedaría nada. E se non houbera corzos, que a moita xente non lle gusta, tampouco habría tanto jabalí. Por qué? Porque non enredarías nada cos corzos. Eso mismo. Sí, o sea... Sí. Está claro que parece que o futuro da caza en Galicia É a pasa pola caza maior e concretamente polo jabalí e polo corzo. Sí, basicamente. Algo de raposo por zonas, pero bueno, ben sabes ti que despois, ao final, o que queda ahora mismo, pero vayas por onde vayas de Galicia, é o jabalí e o corzo. O que queda vayas por onde vayas de Galicia son personas como a ti, que a verdade é un placer encontrarvos e participar da vosa afición. E do que se trata, como sempre, é pasalo ben. E en eso creo que estamos todos en sintonía. Sí. Moitísimas gracias, Manuel. A ti, un placer. Pois ata aquí foi o que dou de sí esta montería solidaria por terras de Cea. Caza, compañerismo, amigos, Monteros Galaicos e a Mesa Galega pola Caza, unha vez máis poñendo en valor a caza, os cazadores e sobre todo a actividade cinexética. Ata unha vindeira ocasión.